Ai, que desgraciadiños nos volvemos. Sí. Mantida non moito, pero co rabo estirado, chegaba á porta. Ai, que desgracia tan grande, ai. O fociño retorto contra a parede, todo composto. Talmente como a unha santiña. O noso almorzo e o noso compango e o traballo que ela facía. Tócache poñerte o xugo, Cándido. O xugo do amo, o xugo da muller e agora o xugo da vaca. Non hai lombo que me chegue. Ai, lombo. O lombo telo ancho bondo, non me doi. Ai, dóime máis ver o meu tío e as criaturas coas roupas cheas de mendo, sin os reás da venda do becerro e do queixo na feira. Quen a sacará da corte? A ver se nos axudan os de Vilariño, aunque non creo que estas horas esteñan xa na casa, porque os de Vilariño traballan pola fresca. Ao menos a muller a estar, non deixan a casa soa. E ela vai buscar polos homes. As mulleres pa estas cousas pouco valemos. Ai, fai falta forza. Ai, meu Deus! Quen se acordará de nós? Que desgraza! Aínda non sei ben onde habemos de enterrar. É verdad, eso é O burato ten que ser grande. Sí. Pero que cadra no prado de abaixo, donde non vexa, pasa xente e non nos vexan. Iso é o de menos pero non pode ser moi lonxe. Quen a levará ata o burato? Mira a nosa vaquiña, Ai, sí, alí estirada, sí. no montón de estrume da corte. Cos ollos pechados. Como se fora un montón de esterco. Ai, meu Deus! A única vaquiña que tiñamos, como nos imos poñer en outra? A que lle sabemos dar de comer ás criaturas e o meu tío sen leite nin queixo? Anda, muller, temos peras, temos mazás de cedo, ourizos nos castiñeiros, Eso é verdad. patacas e horta. E aos veciños algo hanos de axudar. Inda quedan as galiñas, a porca e as dúas ovellas, que terás que mirar de munxilas. É que lle sei muxir ás ovellas, non paren un año. Están secas. A porca vai vella. Sí. Que leite lle sacar a porca? As pitas unha ova semana, se cadra non o comen. Non son poñedoras, ben o sabes. Ai, repara, escoita, non hai tocar a campá a difunto. É que a tocar, ó, que a tocar. A ti o medo a fame torceuche o oído. Morreu quen termaba da casa, Ai, Encarnación. É verdad, é verdad, é verdad. Vai, vai. Patricio. Era mellor que morrera un de nós, fora a alma. Era mellor que morrera o Patricio teu tío. Era mellor que morrera o Patricio, teu tío. E a nosa vaca, a nosa gallarda érache moito vaca. A ti, como falas así, Cándido? Non fales así, recoiro. Logo vas comparar unha vaca co meu tío. A falta de teu tío íase notar menos ca da vaca. Ah. Porque o teu tío xa está esferriñado e pouco fai. Quéntase, come e quéntase, e aínda aforrábamos leña. A ti viu demo. Tanto che estorba meu tío. Non é que me estorbe, Ah. Encarnación, non é que me estorbe. Pero facer fai pouco. Come, quéntase. E aquel leitiño quente no prado, ao direito do teto. Aínda dis, cala sequera, que che vou dar coa vara, cala sequera. Heiche cangar o lombo con algo máis que co xugo. Pásame que vouche dar coa vara, hombre. Home, tanto que me compuxen eu pa ir a ver ao crego, pero home... Eu que teño máis dereito pa ir á rectoral. Ai. Que desgracia máis grande. Sí. Ai, que desgraciadiños nos volvemos. Sí, a verdad é que sí. Blanquiña como unha folerpa de neve. Sí. Mol como un xergón de plumas de pomba. Sí. A pobriña padecía de colite. E a colite trouxolle a morte. Trouxolle a morte. Mira, mesmamente, tiña o fuciño e o rabo como o can de San Roque que está na igrexa. Temos que dicir ao crego, non se nos pode esquecer, Román. O contento das nosas fillas, a felicidade da casa. O noso consolo. Ti non choras nada, oh. Toma. Viña a nós coas orellas guichas e a Podedes vista chorar. alegre. Podedes chorar con nós, eh? Mira, nas tardes de inverno, cando eu ía sentarme alí na cadeira de brazos ao pé da ventá, aló viña ela así, movía a coliña así, e deitábase derriba dos meus pés, e quentábamos. Pobriña, E á hora de comer? criaturiña, ben sabía que eu padecía dos pés fríos. Á hora de comer, subía ao meu colo e pousaba as patiñas de diante na mesa. Sí. E comiamos os dous do mismo prato. Sí, e coas nenas. Ai, mira, cas nenas. Acubillábase alí ao pé da cama e pasaba a noite alí como unha santiña. Mesmo parecía unha filla máis. Sí, E agora miña pobre. Vela alí toda estarricadiña na mesa da sala de estar. Na bandexa de prata enriba da almofada de damasco. Ai, sí, sí. O que digo? Como unha folerpa de neve. Miña pobre. Oh, pobre cabeciña. E as nosas nenas sin consolo, sin consolo, porque ti, Román, pa facer de cadela non vales, que eres pouco cariñoso con elas. Ai, deute Deus así, miñas pobres. Non hai que facerlle. Iso. Non hai, non. Iso que me goberna o alcalde. Sí. Que me goberna a muller. E ahora tamén as fillas, como se fose unha cadela. Ah. Anda, cala, anda, cala, cala, que si foses un pouco máis cariñoso con elas, non habían botar tanto en falta. Moito alumiñar na cadela, moito darlle bicos, e coas nenas sempre tes cara de ferreiro, home. Agarda, escoita, escoita. Que queres que escoite? Non están tocando as campás a difunto. Ah, é que han tocar, oh, que han tocar. A ti virouse o sentido. Pero ti avisaches ao crego e ao sancristán? No, pois logo, no. que? Eso que non estaba mal que tocasen, pa que todo o mundo soubese o que nos pasou. E levasen loito con nós. Chorade con nós un pouco. E ti non choras nada. Vamos a ver, estamos tratando de arreglar o desengaño este que tivemos, non? Sí. Tocan a campá por un criado ou unha criada ou por unha caseteira e non han tocar pola nosa chita. Mira, o crego ten que virse as razóns. Ten que non la deixar enterrar no camposanto, porque ao fin e ao cabo é unha cristiá como outra calquera. Home, É porque vai home. entrar en discusión. <laughs> Xa estou vendo a San Pedro cas chaves na man agardando por ela, miña Vamos pobre. A ver. Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. Ten que consentir. Sí. Ten Se non entra en razón, ves? Oh, con eso entra, oh, xa. Leva uns cartos aquí. Eso, ben non sei eu. Eu xa non digo ao pé do altar, que é onde lle caía. Sí. Pero no Camposanto, vamos, tratándose dunha cadela de cristiáns de precepto cumprido, non debía entrar en discusión. Eu creo que non. E eso que... Mira, Román, a min dentro da iglesia como que non me gusta. Gustábame máis tela no panteón canda a nós, que lle habíamos facer mellor compaña ca aos santos. Así ao meu carón, e de vez en cando acariñaba así. Miña pobre. Morreu a felicidade da casa, Rosa. Morreu. Pero ti non choras moito, eh? Eu creo que debía de ir en cortexo fúnebre. O que? E pousar o seu corpiño santo alí na mesa do cruceiro e botarlle uns responsos, aínda que o señor crego os cobrase. Sí. Fora hai alma, Dios me perdone. Fora mellor que morrera o criado, que noutro criado como este logo nos íamos poñer. Por favor, Rosa, non fales así, recoiro. Bueno. A cadela, ao fin, Sí, o sacristán, o sea, o criado é unha persoa que ten alma como a nós. Terá. Un criado como este, que é un preguiceiro, que nin o almorzo á cama nos trae. Eso. Bah, como este hai moitos, pero como a nosa chita non hai ningunha. A nosa cadela era moito cadela, Román. Anda, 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 anda. Deixa o conto así, deixa o conto así que vas a entrar en pecado mortal. De intención, de subversión, De subversión. De sentimento, eu non sei, vamos aló, Pero a ver se que convencemos ao cura. Vamos a ver. Ai, que calores me están entrando, Román. Pero será da cintura para arriba, ou? Da cintura para arriba. Pero cala, Román, ti sí que estás pecando de pensamento, pero non ves que estamos de loito? Home, anda, vamos a ver o crego, anda, anda. Vamos, Anda, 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 anda.